Ninguén se podía agardar que 17 anos despois o gordo da lotaría, esta vez a do neno, volvera a caer nesta pequena administración, a número 1 de Taragoña. Nada máis coñecerse a nova, ás portas do negocio fóronse concentrando numerosos curiosos e tamén moitos medios de comunicación. Pero non apareceu ningún dos agraciados que preferiu disfrutar da súa felicidade no anonimato. Si o fixo o propietario do negocio, Manuel Ángel Sieira Pérez, que rexenta dende hai uns 3 anos esta administración. No lo sé. Sé que era un billete y no sé cuántos fueron devueltos. Sé que alguno hay vendido, pero no sé cuántos exactamente. No, más de 10 no. Imposible, ¿no? No, Máximo 10. 10 porque non los cabía. Segundo él, todos os décimos foron vendidos a clientes da zona, polo que a sorte estivo moi repartida. Eu penso que sí, seguro, porque de Ventanilla seguro que hai xente por aquí. Por lo menos. Vendido a última hora. Creo que sí. Dos últimos días, sí. No bar Catro Camiños, a carón da propia administración, a festa continuou durante varias horas. Nunca se sabe, ao mellor algúns dos presentes eran un dos agraciados, aínda que preferiu gardalo en segredo, non fora que ao final lle fixeran pagar a conta.